A valoración do goberno galego é que evidentemente se trata un dato positivo. Galicia registra un descenso do paro registrado en termos absolutos de 1.036 persoas, o cual supón en termos porcentuales o 0,3%. Evidentemente, sempre que se produce un descenso do paro registrado, e máis eu quero suliñar que o primeiro descenso que se produce neste este ano 2012 é un dato que temos que mirar eh, con positividade. Evidentemente, todavía é moi cedo, non se pode falar dun cambio de tendencia, o que si esperamos é que a campaña estival, como sempre tradicionalmente, provoque descensos do, do registro do paro registrado. É un descenso que se incardina dentro dun descenso generalizado no conxunto de España a gasto dúas comunidades autónomas que se si incrementaron o paro registrado neste mes.